Luns de Pascua ou o que é o mesmo cita na Armenteira coa Romaría das Cabezas, a deste ano coa ollada posta no ceo. Acá hai unha granizada, venimos de Samieira e no veá, lo que acá hai unha mijilla. Xa viñen chovendo para arriba, así que a ver se vamos chovendo ou sin chover para baixo. El cielo son lágrimas de alegría. Hace un rato que nos ha caído un chaparrón que no veas con las piedritas. Pero nosotros aquí hai que venir porque es como unha tradición. Centos de persoas, aínda que menos do habitual por mor do tempo, cumpriron con esa tradición ineludible de subir a Armenteira o luns de Pascua. Todos os anos se faja a ruta de agua, pero este ano me foi imposible precisamente pola chuvia, non por outra cousa. Outros, contra vento e marea, tamén cumpriron coa tradición de subir a pé. Colleunos a tronada esa toda que houve unha boa pedriscada, un pouco de, bueno, méteche un pouco de medo, porque claro, ves ao lado da auga, ves por pedra, ves hai árboles, pero bueno, ben. E unha vez arriba, amplo programa relixioso durante toda a xornada, como sempre, a máis multitudinaria, a misa solemne da unha, onde os fieis aproveitan tamén para pedirlle á Virxe. A muller está un poquinho mal con dores no corpo e viñen para que lle fixeron a ofrenda a isto. Me acaban de detectar un tumor en la garganta y bueno, vengo a ofrecerlo que todo salga bien. Nós somos un pouco religiosos, hai que vir aos santuarios, vaya. Por toda a familia e porque estén todos sanos e estén bien. Para que nos ayude un poquito. Home, algo habrá que pedirlle, pero se o dá ou non, xa é cousa aparte. Veño todos os anos, que estou ofrecido a vir todos os anos aquí a Armenteira. Sempre hai algunha promesilla por aí pequeniña para pedir ou un sentimiento. E logo dos actos máis solemnes, tempo para gozar. Primeiro deixamos os pecados todos aí, toda a cousa mal, e despois estamos libres e vimos ao pulpo. E como vos galegos, a parte gastronómica non pode faltar co churrasco e o polvo como reis absolutos desta xornada. Tomaremos o pulpo por aí, ou as rosquillas, ou uns churriños, algo faceremos, claro que sí. Nós xa levamos unhas rutas por aí, estamos de pulpo, pero bueno, nós tanto hoxe vamos tomar tamén algo de pulpo. Ir a comer. Como esta nena, moitos outros rapaces gozaron tamén dun día de festas en cole. Veño da mil pois ver un pouco o que hai a cabeza xa deixamos e despois comer o pulpo. Pues ir ás colchonetas, jugar un pouco e tamén comer pulpo. Unha xornada de ledicia que pon o punto final a unha das semanas máis importantes do ano no concello de Meis. Como sempre, xente moi animada, unha por ocio, por pasalo ben, e outra pois por devoción á Virxe das Cabezas, e bueno, pois vexo xente que xa está agardando a cola para a misa de a unha e o que a xente que ven a disfrutar simplemente. A música tamén estivo presente hoxe co grupo folk 3 Pesos á tarde, pero tamén ao longo da pasada fin de semana con orquestras e animacións musicais de todo tipo, tanto o sábado como o domingo.